sardiña deste ano xa está ben enterrada e agora toca recoller os disfraces, mais non sen antes recordar o ben que o pasaron os rapaces da Asociación Ámbar. Tras moitos días de preparación, as persoas desta asociación ribeirense puideron disfrutar dunha gran festa de Entroido, colorida e chea de música. Para esta actividade pois, xa se levaba máis dun mes traballando, porque primeiro foi a votación de que quería que fose a temática. O ano pasado a temática foi de fantasmas, foi todo temas moi tenebrosos. Entonces este ano botaron a votación e a votación foi de que foran de contos, de dibujos e cousas así máis dulces. No Centro de Recursos da Barbanza o Entroido vívese con moita ilusión. O pasado luns foi un día especial e ben completiño, pois os usuarios non pararon dende primeira hora da mañá ata a saída a media tarde. Cando chegamos pola mañán, o primeiro que fixeron foi distribuir as faenas, non? Moitas persoas para pintar, pinturas diferentes, hai traxes que non só chegar a colocalos, hai que ir dándolle o punto final sobre a persona, algúns patucos, algúns que había que envolverlle os brazos pois, sobre a marcha. E como o Entroido non consiste só en disfrazarse, a gastronomía propia desta festa tamén tivo a súa presenza. Un grupo que ten cociña os viernes estuvo na cociña facendo rosquillas. Entonces, pois, uns elaboraron as rosquillas que comeron algunhas xa a media mañán e van a ter rosquillas para despois de comer de postre tamén. E despois de toda a preparación, o momento máis esperado, a festa. ¿Están listos, chicos? ¡Sí, capitán! ¡Estamos listos! Moitísimo, porque xa saben que despois da elaboración dos disfraces ten a festa. Entonces o día da festa é un día especial. Non hai a actividade de todos os días, a actividade nada máis entrar no centro é diferente. É un día diferente. Normalmente pois están cada un no seu taller, co seu monitor, facendo as súas tareas, hai moito orden. Yo no sé si ella me quiere o no, solo sé que me muero por su amor. Unha das cousas que se intenta fomentar dende a Asociación Ámbar de Persoas Discapacitadas é a apertura das actividades ás familias dos usuarios. Esta festa é unha grande oportunidade para que os rapaces que acoden cada día a Ámbar poidan compartir cos seus achegados as actividades que aquí realizan. Estamos moi satisfeitos porque participaron moitas familias, e iso nos gusta moitísimo. A participación das familias é importantísimo para que as persoas que acuden aquí a diario non vexan que isto é só para eles. Lles fai moita ilusión que veñan a donde veñen eles todos os días e que participen na festa, porque así eles tamén están como máis en familia, máis cos seus, non? A festa de Entroido é unha oportunidade, ademais, para que os usuarios do Centro de Recursos da Barbanza amosen e luzan un traballo que estiveron a elaborar con moito esforzo, pois a confección dos disfraces non é só un traballo entretido, senón que aporta outras moitas cousas. Aínda que parezca mentira, este tipo de actividades lles aporta o participar en algo que despois eles van a lucir, que o fan eles. Traballan moitísimo o que é a motricidade, porque non sei se vos fijastedes que as chicas de Los Picapiedra llevaban unos collares de perlas que a papel enrollado de tal forma que tens que mover moitísimos dedos e despois encolado. Igual que os das Tortugas Ninja, que debaixo do caparazón iban unhas bolas tamén de papel prensado en bolas, todo iso feito por eles nos talleres. E como recompensa o esforzo realizado, na festa de Entroido da Asociación Ámbar todos levan un premio. Somebody once told me the world is gonna roll me. I ain't the sharpest tool in the shed. A eles gustalle cada un ter o seu premio, porque tamén se sinten moi chafados á hora de decir, bueno, nós traballamos tanto, entón nós non temos premio.
O que miramos é darlle unha variante de premios, pero que tamén saben, despois tamén saben valorar se se esforzaron ou non, que saben que os compañeiros que ao mellor levaron un premio mellor saben que traballaron máis. You'll never know if you don't go. You'll never shine if you don't glow. Hey now, you're an all-star. Get your game on, go play. Hey now, you're a rock star. Get the show on, get paid. And all that glitters is gold. Only shooting stars break the mold. It's a cool place, and they say it gets colder. You're bundled up now, wait till you get older. But the media men beg to differ, judging by the hole in the satellite picture. The ice we skate is getting pretty thin. The water's getting warm, so you might as well swim. My world's on fire, how about yours? That's the way I like it, and I'll never get bored. Hey now, you're an all-star. Get your game on, go play. Hey now, you're a rock star. Get the show on, get paid. All that glitters is gold. Only shooting stars break the mold. Entre cores, bailes e risas, o Entroido foi para os rapaces da Asociación Ámbar unha festa para recordar. Cada un puido ser o que non é todos os días, e cun premio debaixo do brazo, a xornada rematou cun bo sabor de boca en todas as persoas discapacitadas que acoden cada día a este centro. Durante a elaboración dos disfraces xa o pasan ben, porque xa o viven, xa o van vivindo. Lles encanta a música, lles encanta pasalo ben, divertirse, nos encanta. Body wants, ask could I spare some change for gas? I need to get myself away from this place. I said, yeah, what a concept. I could use a little